As vellas non deben de enamorarse. Isto non é algo que diga eu, senón que é o título da obra de teatro que presenta a Arracada Asociación de Mulleres Rurais de Vilar de Santos, que organiza esta representación, que se trata ademais dunha adaptación da coñecida comedia de Castelao e que levará a escea a compañía Airiños. Falamos con Raquel Coello, presidenta da Asociación de Mulleres Rurais Arracada de Vilar de Santos. Moi bos días, Raquel. Hola, bos días. O vindeiro sábado día 29 tedes teatro na Limia, neste caso en Rairí de Veiga. A elección desta obra, ademais nesta semana na que se está conmemorando o Día para a Eliminación da Violencia contra a Muller, non parece casual, Raquel? Pois non, non é casual. Sempre facemos algunha actividade así relacionada con este día. Xa outros anos temos feito algunha cousa, pero, este ano quixemos facer algo un pouco diferente, non? Porque o 25N é un día, pois, para reivindicar, para protestar, é un pouco de loita contra as injustizas que estamos vivindo as mulleres hoxe en día, e nos quixemos facer, pois, algo un pouco diferente no sentido de traer unha obra teatral con un carácter feminista na que se visibiliza un pouco a muller, non? Que se dá protagonismo ás mulleres, fálase pois de diversidade, e fomentando un pouco o respeto e a igualdade entre persoas que ao fin é a base para erradicar as violencias, non? Fálanos desta obra que vai poder ver o público con este As vellas non deben de enamorarse, con esta adaptación desa comedia de Castelao feminizada, non? Pois a obra é prácticamente a mesma que a de Castelao. Realmente intentouse, o Teatro Airiños intenta conservar o diálogo e todo exactamente igual. O que pasa é que a diferenza é que nesta obra os vellos convértense en vellas. Entonces, pois aparecen novas formas de amar, novas identidades de xénero, orientacións sexuais e así, basicamente é unha adaptación á nosa actualidade do hoxe en día. O cambiar o xénero, o ser as protagonistas as mulleres, tamén cambia de alguma maneira, non? O contido, as tramas, as preocupacións. Sí, a veces as cousas son diferentes, parece que se trata dun home ou se trata dunha muller. Indo sendo a mesma realidade ou o mesmo contexto, pois a veces ves diferenzas. En esta obra, pois, é de humor, entonces igual que era a de Castelao, tenta, pois, facer reflexionar tamén, non? Sobre esas pequenas cousas que a veces pasan desapercibidas cando as fai un home e cando as fai unha muller, pois ao mellor chaman máis a atención. Esta semana falase moito de dereitos das mulleres, de igualdade, de violencia de xénero, e quero aproveitar, xa que falamos, Raquel, para comentar, afondar un poquinho máis na actividade da Asociación de Mulleres Rurais Arracada de Vilar de Santos. Que actividades facedes ao longo do ano, Raquel? Pois, a verdade é que facemos actividades moi diversas, máis ou menos vámonos guiando un pouco por o que as mulleres da asociación van pedindo tamén, non? Que van as cousas que lle van gustando máis. Sempre intentamos facer todas as actividades pois cunha perspectiva de xénero, sempre traballando pois cousas que son tan importantes como a igualdade, facendo actividades pois de concienciación e cousas deste tipo. Tamén fixemos un vídeo en contra da violencia de xénero na que participaron veciños e veciñas do pobo, que están nas nosas redes sociais, poden ir a vela, a veros va. Básicamente despois facemos actividades un pouco de conservación do patrimonio, recuperación. Temos un proxecto moi chulo que é a recuperación do proceso do liño, o proceso tradicional de elaboración do liño, facemos demostracións. E logo, pois, actividades, pois, de ocio, máis ou menos, pois, diferentes obradoiros ou talleres de distintas temáticas, tanto de pintura como de, pois, non sei, ganchillo, macramé, diferentes cousas, así, según a demanda tamén. Entón, recibides tamén peticións, non, da veciñanza para poder seguir configurando esa programación de actividades que levades a cabo ao longo do ano. Moi atentos a esas peticións. Sempre intentamos tamén involucrar ao resto de poboación, non? Tanto con, pois, ao mellor algunha actividade que facemos co centro de día, ou intentamos involucrar aos nenos da escola infantil ou do cole, intentando crear un pouco de comunidade e facer actividades no rural que ao final, pois, parece que hai pouca xente, necesitamos movernos máis, non, para ter acceso a máis
máis actividades e servizos a veces. Moi ben, pois imos lembrar que As vellas non deben de enamorarse preséntase este sábado, día 29 ás 7:30 da tarde no Colexio Carlos Cidarregui en Rairiz de Veiga. Chámame a atención precisamente esa xenerosidade, non, da Asociación de Mulleres Rurais de Vilar de Santos, que levades esa obra de teatro cara a Rairiz, traballades tamén para iso, para conseguir esa obra, pero a levades cara a Rairiz, non o Concello de Vilar de Santos. Sí, bueno, a verdade é que foi un pouco tema de espazos. Aquí en Vilar de Santos temos un pouco, bueno, esta obra requería un espazo grande e non tiñamos o espazo, pero en Rairiz o colexio tamén é de Vilar de Santos, realmente os nenos van o Concello de Vilar de Santos e o Concello de Rairiz, entonces tamén consideramos que é un lugar pois idóneo para facer unha actividade deste tipo. Vamos, o Concello tamén sen problema e o colexio encantado de poder axudar. Moi ben, pois aí queda esa data marcada no calendario, este sábado día 29. O dito, Raquel Coello, presidenta da Asociación de Mulleres Rurais de Vilar de Santos, a Arracada. Graciñas por estar hoxe con nós neste magazín de Radio Limia Cadena Ser. Seguimos en contacto. Moi ben, un placer, gracias a vos. Igualmente.